Introdución. A anarquía nunca funcionaría. O anarquismo é o máis audaz dos movementos sociais revolucionarios que emerxeron dende a loita contra o capitalismo e apunta a un mundo libre de toda forma de dominación e explotación. Pero no fondo é unha proposta simple e convincente. A xente sabe como vivir as súas propias vidas e organizarse mellor do que calquera experto podería. Outros afirman cínicamente que a xente non sabe o que é mellor para eles. Necesitan un goberno que os protexa, que a ascensión de algún partido político podería de algunha maneira garantizar os intereses de todos os membros da sociedade. Os anarquistas creen que a toma de decisións non debe estar centralizada nas mans de ningún goberno, senón que o poder debe estar descentralizado, é dicir, cada persoa debe ser o centro da sociedade, e todos deben ser libres de construir as redes e asociacións que requeiran para satisfacer as súas necesidades en común cos demais. A educación que recibimos nas escolas públicas ensínanos a dudar da nosa capacidade de organizarnos. Isto leva moitos á conclusión de que a anarquía é impracticable e utópica, nunca funcionaría. Polo contrario, a práctica anarquista xa ten un largo historial e con frecuencia funcionou bastante ben. Os libros oficiais de historia contan unha historia selectiva, pasando por alto o feito de que todos os compoñentes dunha sociedade anarquista existiron en varias ocasións e un sen número de sociedades sin Estado prosperaron durante milenios. Como sería unha sociedade anarquista en comparación coas sociedades estatistas e capitalistas? É evidente que as sociedades xerárquicas funcionan ben según certos criterios. Estas tenden a ser extremadamente eficaces en conquistar aos seus veciños e lograr grandes fortunas para os seus gobernantes. Por outro lado, a medida que o cambio climático, a escaseza de auga e alimentos, a inestabilidade do mercado e outras crises globales se intensifican, os modelos xerárquicos non están resultando ser especialmente sustentables. As historias en este libro mostran que unha sociedade anarquista pode facelo moito mellor en canto a permitir que todos os seus membros se reúnan e coñezan as súas necesidades e desexos. As múltiples historias pasadas e presentes que demostran como a anarquía funciona suprimíronse e distorsionáronse debido ás conclusións revolucionarias que poderíamos extraer delas. Podemos vivir nunha sociedade sin xefes, maestros, políticos ou burócratas. Unha sociedade sin xuíces, nin policías, nin delincuentes, nin ricos, nin pobres. Unha sociedade libre de sexismo, homofobia, transfobia. Unha sociedade que finalmente as feridas dos siglos de esclavitude, colonialismo e xenocidio lles sean permitidas sanar. O único que nos detén son as prisións, a programación e os cheques de pago dos poderosos, así como a nosa falta de fe en nós mesmos. Por suposto, os anarquistas non teñen que ser prácticos por defecto. Se gañamos a liberdade para executar as nosas propias vidas, probablemente chegaremos a tipos de organización totalmente novos, que melloren estas formas comprobadas e reais. Así pois, que estas historias sexan un punto de partida e un desafío. Que é exactamente o anarquismo? Moitos volúmenes se escribiron en resposta a esta pregunta, e millóns de persoas dedicaron a súa vida a crear, expandir, definir e loitar pola anarquía. Hai innumerables camiños para o anarquismo, así como innumerables inicios. Os traballadores de Europa do século XIX loitando contra o capitalismo e crendo en sí mesmos en lugar de creer nas ideoloxías dos partidos políticos autoritarios, os povos indígenas que loitan contra a colonización e pola recuperación da súa cultura tradicional e horizontal, os estudiantes de secundaria tomando conciencia da profundidade da alienación e infelicidade, místicos de China fai 1000 anos ou de Europa fai 500 anos, taoístas ou anabaptistas loitando contra o goberno e a religión organizada, a muller rebelándose contra o autoritarismo e sexismo da esquerda. Non existe unha doctrina estándar. A anarquía significa cousas diferentes para diferentes persoas. Sen embargo, é aquí algúns principios básicos cos que a maioría dos anarquistas están de acordo. Autonomía e horizontalidade. Todas as persoas merecen a liberdade de definirse e organizarse por sí mesmos, nos seus propios términos. As estructuras de toma de decisións deben ser máis horizontais que verticais. Para que ninguén poida dominar a calqueira outro, deben fomentar o poder de actuar libremente en lugar do poder sobre outros. O anarquismo oponse a todas as xerarquías coercitivas, incluído o capitalismo, o Estado, a supremacía blanca e o patriarcado. Axuda mutua. As persoas
deben axudarse uns a outros de maneira voluntaria. Os lazos de solidariedade e xenerosidade forman un pegamento social máis forte que o medo, que inspiran as leis, as fronteiras, as cárceres e os exércitos. A axuda mutua non é ningunha forma de caridade nin un intercambio que suma cero. Tanto o donante como o receptor son iguales e intercambiables. Xa que ningunha ten o poder sobre a outra, aumentan o seu poder colectivo mediante a creación de oportunidades para traballar xuntos. Asociación voluntaria. As persoas deben ter liberdade para cooperar con quenes queiran. Sen embargo, se o consideran necesario, do mesmo modo deben ter a liberdade de rechazar en calqueira relación ou acordo se non é do seu interés. Todo o mundo debería ser capaz de moverse libremente, tanto física como socialmente. Os anarquistas opóñense ás fronteiras de todo tipo e ás clasificacións involuntarias por cidadanía, xénero ou raza. Acción directa. É máis empoderante e eficaz levar a cabo os obxectivos directamente que confiar nas autoridades ou representantes. A xente libre non vai a solicitar os cambios que queren ver no mundo, senón que os vai a realizar. Revolución. Os arraigados sistemas represivos de hoxe non poden ser reformados. Quenes detentan o poder nun sistema xerárquico son os primeiros en instituír reformas, e polo xeral fano de maneira de preservar ou incluso aumentar o seu poder. Sistemas como o capitalismo e a supremacía branca son formas de guerra levada a cabo polas élites. A revolución anarquista significa loitar para derrocar a estas élites co fin de crear unha sociedade libre. Autoliberación. A liberación dos traballadores é o deber dos propios traballadores, como di a bella consigna. Isto aplícase a outros grupos da seguinte maneira. A xente debe estar á vanguarda da súa propia liberación. A liberdade non se entrega, senón que debe ser tomada. Unha nota sobre a inspiración. Pluralismo e liberdade non son compatibles coas ideoloxías ortodoxas. Os exemplos históricos da anarquía non teñen que ser explicitamente anarquistas. A maioría das sociedades e organizacións que viviron exitosamente libres de un goberno non se chamaron a sí mesmas anarquistas. Ese término orixinouse en Europa no século XIX. O anarquismo, como un movemento social consciente de sí mismo, non é tan universal como é o desexo de liberdade. É presuntuoso asignar a etiqueta de anarquista ás persoas que non a elixiron. En cambio, podemos utilizar unha amplia gama de outros termos para describir exemplos de anarquía na práctica. Anarquía é unha situación social libre de goberno e xerarquías coercitivas, que se mantén unida por relacións de autoorganización horizontal. Os anarquistas son persoas que se identifican co movemento social ou a filosofía do anarquismo. Os antiautoritarios son persoas que expresamente queren vivir nunha sociedade sen xerarquías coercitivas, pero polo que sabemos non se identifican como anarquistas, xa sea porque o termo non estaba dispoñible para eles ou porque non ven o movemento anarquista en particular como pertinente aos seus mundos. Despois de todo, o movemento anarquista como tal xurdiu en Europa e herdou unha visión do mundo concordante a ese contexto, e pola súa parte hai moitas outras loitas contra a autoridade que brotan de diferentes visións do mundo e non teñen necesidade de chamarse a sí mesmas anarquistas. Unha sociedade que existe sen un Estado pero non se identifica como anarquista é sin Estado. Se esta sociedade non se encontra desprovista de Estado por casualidade, senón que deliberadamente traballa para previr a aparición de xerarquías e se identifica coas súas características igualitarias, poderíase describir como anarquista. Os exemplos deste libro foron seleccionados de unha amplia gama de tempos e lugares, cerca de 90 en total. 30 son explícitamente anarquistas e o resto apátridas, autónomos ou conscientemente antiautoritarios. Máis da mitad dos exemplos son da actual sociedade occidental. Un tercio proceden das sociedades sin Estado que proporcionan unha visión da amplitud de posibilidades humanas fora da civilización occidental, e os poucos que quedan son clásicos exemplos históricos. Algúns deles, tales como a Guerra Civil Española, cítanse varias veces debido a que están ben documentados e ofrecen unha grande cantidade de información. O número de exemplos incluídos fai que sexa imposible explorar cada un co detalle que se merece. O ideal sería que o lector se inspirara en perseguir por si mesmo estas preguntas, destilando máis ensinanzas prácticas dos intentos que nos precederon.
Farase evidente ao longo deste libro que a anarquía existe en conflito co Estado e o capitalismo. Moitos dos exemplos que se dan aquí, en última instancia, foron aplastados pola policía ou polos exércitos conquistadores, o que ocorreu en gran parte debido á represión sistemática de alternativas que non foron máis que exemplos do funcionamento da anarquía. Esta sangrenta historia implica que, para ser profunda e exitosa, unha revolución anarquista ten que ser global. O capitalismo é un sistema global, en constante expansión e colonización, de todas as sociedades autónomas que encontra. A longo prazo, ningunha comunidade ou país pode seguir sendo anarquista mentres que o resto do mundo sexa capitalista. Unha revolución anticapitalista debe destruir o capitalismo totalmente, do contrario será destruída. Isto non quere dicir que o anarquismo debe ser un sistema mundial único. Moitas formas diferentes de sociedades anarquistas poden coexistir, e estes a súa vez poderían coexistir con sociedades que non sexan anarquistas, sempre cando estas non sexan conflictivamente autoritarias ou opresivas. As páxinas seguintes mostran a gran diversidade de formas que a anarquía e a autonomía poden tomar. Os exemplos en este libro mostran o funcionamento da anarquía por un período de tempo ou tendo éxito de unha maneira específica. Ata que o capitalismo sea abolido, todos os exemplos serán necesariamente parciais. Estes exemplos son instructivos nas súas debilidades, así como puntos fortes. Ademais de proporcionar unha imaxe de persoas creando as súas comunidades e satisfacendo as súas necesidades sen xefes, eles plantean a cuestión do que saleu mal e como podemos facelo mellor a próxima vez. Con este fin, he aquí algúns temas recurrentes que poden ser beneficiosos para reflexionar no curso de lectura deste libro. Aislamento. Moitos proxectos anarquistas funcionan moi ben, pero só logran un impacto nas vidas de un número moi reducido de persoas. Que xera este aislamento? Que tende a contribuir a el e que pode compensalo? Alianzas. Nunha serie de exemplos, os anarquistas e outros antiautoritarios foron traicionados polos supostos aliados que sabotearon a posibilidade da liberación, co fin de obter o poder por si mesmos. Por que os anarquistas elixiron estas alianzas e que podemos aprender acerca de que tipo de alianzas facer hoxe? Represión. As comunidades autónomas e as actividades revolucionarias detivéronse en seco pola represión policial ou invasión militar unha e outra vez. As persoas son intimidadas, detidas, torturadas e asesinadas, e as sobrevivintes deben de esconderse ou retirarse da loita. As comunidades que algunha vez proporcionaran apoio deben retirarse a fin de protexerse a si mesmas. Que accións, estrategias e formas de organización equipan mellor a xente para sobrevivir á represión? Como poden os que están afora proporcionar unha solidariedade efectiva? Colaboración. Algúns movementos sociais ou proxectos radicais elixen participar ou acomodarse ao presente sistema, co fin de superar o illamento e ser accesible a unha gama máis amplia de persoas ou evitar a represión. Cales son as ventaxas e desventaxas deste enfoque? Hai maneiras de superar o illamento ou evitar a represión sen caer en isto? Ganancia temporal. Moitos dos exemplos deste libro xa non existen. Por suposto, os anarquistas non están tratando de crear institucións permanentes que manexen as súas propias vidas. As organizacións específicas deben chegar ao seu fin cando xa non sean útiles. Ao darnos conta de isto, como podemos aproveitar ao máximo as burbullas de autonomía antes de que se esgoten? Como poden seguir informándonos despois de que deixaran de existir? Como poden unha serie de espacios e eventos temporais estar vinculados a unha continuidade da loita e da comunidade? O delicado tema da representación. En tantos casos como foi posible, buscouse a opinión directa de persoas con experiencia personal nas loitas e nas comunidades descritas neste libro. Con algúns exemplos, isto era imposible, debido a problemas inmanexables de distancia ou tempo. En estos casos, tivemos que confiar exclusivamente nas declaracións escritas polo xeral rexistradas por observadores externos. Pero a representación non é en absoluto un proceso neutral, e os observadores externos proxectan os seus propios valores e experiencias no que observan. Por suposto, a representación é unha actividade inevitable no discurso humano, e, ademais, os observadores externos poden contribuir con novas e útiles perspectivas. Sen embargo, o noso mundo non é tan simple. Cando se estendeu a civilización europea, dominou o resto do planeta,
Os observadores que foron enviados eran xeralmente inspectores misioneiros, escritores e científicos da orde reinante. A escala mundial, esta civilización é a única co dereito de interpretarse a si mesma e a todas as outras culturas. Os sistemas de pensamento occidentais estendéronse con forza por todo o mundo. As sociedades colonizadas foron cortadas e explotadas como man de obra esclava, como recursos económicos e como capital ideolóxico. Os povos non occidentais foron representados ao occidente de maneira que confirmaran a visión do mundo occidental e o sentido de superioridade e justificaran o proxecto imperial en curso como necesario polo ben dos povos, sendo civilizados pola forza. Como anarquistas, tratando de abolir a estructura de poder responsable do colonialismo e moitos outros males, queremos acercarnos a estas outras culturas, de boa fe, co fin de aprender delas. Pero se non somos cuidadosos facilmente poderíamos caer no patrón eurocéntrico acostumbrado de manipular e explotar estas outras culturas para o noso propio capital ideolóxico. Nos casos nos que non encontramos a nadie da comunidade en cuestión para revisar e criticar as nosas propias interpretacións, tratamos de situar o narrador no relato, para subvertir a súa objetividade e invisibilidade, para desafiar deliberadamente a validez da nosa propia información e propoñer representacións que son flexibles e humildes. Non sabemos exactamente como levar a cabo este acto de equilibrio, pero a nosa esperanza é aprender a medida que o intentamos. Algúns povos indíxenas, a quenes consideramos compañeiros de loita contra a autoridade, sinten que a xente blanca non ten dereito a representar as culturas indíxenas. Esta posición está especialmente xustificada, xa que durante 500 anos as representacións euroamericanas dos povos indíxenas foron egoístas, explotadoras e conectadas aos procesos de xenocidio e colonización en curso. Por outro lado, parte do noso obxectivo na publicación deste libro foi desafiar o eurocentrismo histórico do movemento anarquista e animar a abrirnos a outras culturas. Non poderíamos facer isto só presentando historias de casos de culturas en estado a partir da nosa propia cultura. O autor e a maioría das persoas que traballaron neste libro son brancos, e non é de extrañar que o que reescribamos reflexe os nosos oríxenes. De feito, a cuestión central deste libro trata de abordar se a anarquía podería funcionar, parece eurocéntrica. Só un pobo que borrou a memoria do seu propio pasado sen Estado podería preguntarse se o Estado é necesario. Recoñecemos que non todos comparten este histórico punto cego e do que publicamos aquí non pode ser de utilidade e que o que publicamos aquí non pode ser de utilidade para as persoas de outros trasfondos. Pero esperamos que ao contar historias de culturas e loitas de outras sociedades podamos axudar a corrixir o eurocentrismo endémico a algunha das nosas comunidades e ser mellores aliados e mellores oíntes cando a xente de outras culturas nos elixe para contarnos as súas propias historias. Alguén que leu este texto señalounos que a reciprocidade é un valor fundamental da visión indíxena do mundo. A pregunta que esta persoa sembrou en nós era: se os anarquistas na súa maioría euroamericanos pretendemos das leccións das comunidades indíxenas, aprendemos das leccións das comunidades indíxenas ou outras culturas e nacións, que vamos a ofrecer a cambio? Espero que, sempre que sexa posible, ofrezamos solidariedade, a ampliación da loita, e o apoio a outros povos que loitan contra a autoridade, sen que se autodenominen monarquistas. Despois de todo, se nos sentimos inspirados por certas sociedades, non deberíamos facer máis para recoñecer e axudar as súas loitas en curso? O libro de Linda Smith Tuiwai, Metodoloxías de descolonización, investigación e povos indíxenas, Londres, Zed Books, 1999, ofrece un importante punto de vista sobre algúns destes temas.